O IGAPE organizou en Vilagarcía unhas xornadas dedicadas ás novas tecnoloxías denominadas Industria e Empresa 4.0, as claves da empresa intelixente, unha xornada dedicada a difundir as vantaxes da industria digital. Para axudar as empresas a que se metan neste barco, que ademais penso que non é opcional, que é o que hai. Ou te digitalizas e aproveitas as oportunidades que che dan as tecnoloxías e as posibilidades de negocio, ou tes un futuro moito máis incerto, non? Porque é moi difícil competir se non compites cas armas que che pon a tecnoloxía a teu servicio. O obxectivo é que as empresas se sumen ás novas tecnoloxías. Así, o obxectivo da xornada é que coñezan que estas tecnoloxías non son difíciles de utilizar, non son difíciles de alcanzar, de feito temos empresas moi cerquiña aquí que son as que se están desenvolvendo e que temos ademais unha serie de axudas e un ecosistema que nos facilita o pôr en marcha estas tecnoloxías e pôr en marcha estas iniciativas. Vense esa para unha optimización dun proceso, unha mellora en custes do proceso, ou vense esa para o deseño de novos produtos e servicios innovadores. Na xornada participaron 3 empresas que mostraron as súas tecnoloxías. Robot Plus, que se dedica á posta en marcha de robots colaborativos, Rixia 3D, especializada na impresión 3D, e Kendra, dedicada á realidade mixta. As presentacións destas firmas permiten aos participantes interactuar e coñecer de primeira man as novas tecnoloxías e os programas axudas para implantalos. As sinerxias xurdidas axudan a aparición de proxectos de colaboración entre as empresas participantes. Pero a verdade é que o que é o significado e o valor calou moi rápido entre o empresariado en xeral e a PYME en particular, que sempre é un pouco máis difícil, e, pois empezamos a sacar unha serie de, aparte destes temas de difusión, algunhas líneas de formación específica e liñas de digitalización, a apoiar as empresas a tomar decisións digitales, así como proxectos agrupados para que os clústeres nos axudaran a facer capilaridade, non? A leválo polo tecido desas PEMES e, temos uns resultados bastante interesantes. Dende o IGAPE valoran de forma positiva estas xornadas pioneiras que tiveron o peche da primeira edición en Vilagarcía. Agardan poder poñelas en marcha pro ano e seguir apostando porque as empresas se adapten ás novas tecnoloxías.